Este é o funcionario agredido tra o seu paso polo Hospital Quirón. Un preso moi corpulento botoulle un café a cara, colleu non polo pescozo e deulle varias patadas. Unha bastante espectacular que es marcas en el cuello de haber sido intentado asfixiar, agarrado fuertemente e logo pues, eh, as máis graves ou as que máis secuelas físicas eh, Le van a perdurarse un posible esguince de rodilla e varias lesiones nas piernas. Antes o mesmo preso pretendía lesionar cunha cadeira a outro. Foi cando os funcionarios interviron e se produciu unha especie de motín. Oito internos foron identificados e aillados e tamén se atoparon na zona anacos de encofrado. Non é a única agresión a un funcionario no cárcere da lama este ano. Nosotros llevamos tempo reclamando que, que faltan funcionarios de vigilancia y eso hace que los internos perciban una escasez de control. Entonces esto provoca que los internos eh, pues lleguen hasta este punto. o nuevo sindicato tamp considera que desde allá años hay demasiados presos en módulos ordinarios que deberían estar en zonas de conflictivos y sobre todo que faltan funcionarios. Un interno también agredió a varios funcionarios. eh con puñetazos en en la cara, tirándolos, o sea, los tenía sometidos en el suelo eh golpeándolos en en la cara y menos mal que pudieron aparecer más más funcionarios y y evitar que que so continuase. Pero... Na agresión deste xove, son módulo do suceso tivo que ser reforzado con funcionarios doutras zonas, polo que ses outros módulos quedaron mal cubertos.